Bueno, boas tardes. Gracias por dedicar un anaco do seu tempo a este debate que vamos a ter aquí en col da transición política en España. E vamos a dedicarlle un tempo a analizalo con persoas que foron protagonistas estiveron na primeira línea en esta etapa que vai do 75, da morte de Franco, ao 82, máis ou menos, coa chegada ao poder do Partido Socialista. A transición, evidentemente, é un tema que se leva debatido moito e que tamén seguro que se vai seguir debatindo, porque eu entendo que no século XIX e século XX, posiblemente, a guerra de independencia, as guerras carlistas, a guerra civil e a transición son momentos claves da historia deste país, non? E, por lo tanto, son momentos trascendentais que están sempre suxeitos a debate e a distintas interpretacións. E máis, a transición, evidentemente, ten distintas, variadas interpretacións según que nas faga. Por exemplo, nestes momentos lembro a unha periodista, un gran periodista que se dedicou moito a este período, que foi Gregorio Morán, por exemplo, donde nos decía que a transición fora unha farsa, unha gran farsa, non? Bueno, unha visión coa que eu non estou de acordo, pero é unha visión bastante radical, fundamentalmente porque entendía que o povo estivera ausente do proceso de transición, non? Outras interpretacións, como por exemplo a de Vázquez Montalbán, do gran escritor catalán, que nos decía que a transición fora unha correlación de debilidades, é dicir, que ningún grupo de dereitas e de demócrata ou de esquerdas demócrata tiña suficientes criterios como para poder, o sea, suficiente forza para poder impoñer os seus criterios, non? Hai outras análisis, eu, por exemplo, concordo bastante coa interpretación que fai José Luis Villacañas no libro extraordinario que é A Revolución Pasiva de Franco, donde nos fala de que a transición ven a ser a culminación dun proceso de modernización e integración da economía española no capitalismo en Europa e no mundo, non? Que, polo tanto, era algo que, viña dado polos tempos que estábamos a pasar. Eu creo que concorda moito aquela frase de Adolfo Suárez cando dicía que hai que normalizar ou hai que facer normal en política o que na rúa e na sociedade xa é normal. Quería dicir que, evidentemente, a sociedade en aquel momento, ou a maior parte da sociedade, estaba en condicións e con ganas, con desexo de cambiar de réximen e pasar a un réximen de libertades, a un réximen que nos homologara con Europa, non? Despois, lóxicamente, houve outras interpretacións, diríamos que moito máis edulcoradas, non? Plantexando que a oposición fora fundamentalmente un pacto entre élites, donde a sociedade non tivera, sobre todo a clase obreira, non tivera moito que ver. Eu creo que non, certamente, eu comparto en ese sentido o plantexamento de Sartorius, porque eu creo que a sociedade manifestouse, a sociedade loitou, a clase obrera loitou nas fábricas, o estudantado loitou na universidade, non só na transición, sino que xa viña de antes, nas cárceres os presos políticos loitaron, en fin, que houve, evidentemente, unha oposición importante e unha loita por conseguir conquerir as libertades que en ese momento non tiña o país, non? Por lo tanto, é posible que sí, que a transición, lóxicamente, foi levada por, no seu, diríamos, nivel máis alto, levada por 3 ou 4 persoas. Para min, o
a persoa máis interesante da transición foi Torcuato Fernández Miranda. Para min foi o intelectual, o muñidor xurídico, sin o cual sería moi difícil que se fixera como se fixo, non? E logo Suárez e Carrillo, non? Eu creo que foron os tres persoaxes máis importantes. O rei, en último caso, pois a súa misión, baixo o meu punto de vista, era que non se desmadraran as cousas, non? Por exemplo, que non se legalizara o Partido Comunista, que el evidentemente non estaba ao tanto de que se iba a legalizar, non estaba por a laboura de que se legalizara. Pero fora de aí, pois, bueno, o que quería era, bueno, pois que se chegara a un sistema democrático homologado con Europa, porque, fundamentalmente, había xa unha burguesía suficientemente asentada, unha clase obreira importante e unha clase media incipiente, pero sí con moitos anhelos para querer homologarse en fin, ao benestar que vivían en aquel momento as sociedades europeas. Pero, bueno, sobre este tema vamos a debatir hoxe con 4 persoas que para min é un honor presentalas, e empezo presentando a Cándido Sánchez Castiñeira. Como sabedes, Cándido Sánchez Castiñeiras foi un protagonista en aquel momento importante, porque foi senador na primeira legislatura no 77, e logo na segunda tamén foi senador, logo foi diputado e fundador de Coalición Galega en Vigo, máis tarde pois sería teniente de alcalde aquí en Lugo con Coalición Progresista Galego e diputado provincial. En fin, foi unha persoa moi activa en política en Lugo, e, dende logo, durante a transición, pois viviu momentos de extraordinaria importancia como senador, non? Logo está Lois Dieguez. Lois Dieguez é outra perspectiva da transición, porque vainos a dar unha visión da transición desde o nacionalismo, desde un nacionalismo militante loitador en aqueles momentos do finais dos finais dos 60, primeiros dos 70. Foi unha persona que, bueno, pois foi elixida diputada por o BNPG, me parece que se chamaba así, BNPG, PSG, na primeira legislatura da autonomía, e, bueno, pois os tres que saíron elixidos renunciaron, marcharon porque non quixeron, en fin, en aquel momento xurar a Constitución, non? Bueno, creo que foi un erro, pero, bueno, foi unha realidade que hai que resaltar, non? Sabedes que está unido a Lugo e a este club Allincán, porque foi moi dinamizador desde o primeiro momento, unha relación moi directa con este club. Foi funcionario do Concello, enxeñeiro, e fundamentalmente, eu creo que vocacionalmente é escritor. Algúna obra narrativa como Canción do Vagabundo, que foi premio Blanco Amor, me parece, de narrativa, Torre de Babel, en fin, e outros libros de poesía e algún ensayo. En fin, creo que é unha voz moi indicada para falarnos da transición desde esa perspectiva, diríamos, nacionalista ou de nación sin Estado, que foi importante. Quixera destacar eu tamén a loita das nacións sin Estado, porque, en principio, a transición había un lema que era democracia e amnistía, e non había o lema de Estatuto de Autonomía. O lema do Estatuto de Autonomía foi un lema que foi imposto por a loita de cataláns, vascos, en menor medida, pero tamén os galegos, non? Por lo tanto, evidentemente, as nacionalidades históricas tiveron unha importancia relevante na transición, porque, lóxicamente, os reformistas do réximen e algún outro máis, pois non estaban nada de acordo con aquel lema, non? Pero, bueno, foi importante para logo acadar o Estado das Autonomías. Bueno, despois de Luis Dieguez temos a Antonio Gatos Vengas. Antonio Gatos Vengas é un político por autonomasia,
foi concelleiro no 77, me parece, en Monterroso, e o ano seguinte foi diputado autonómico varias legislaturas por o Partido Socialista de Galicia, logo foi alcalde de Monterroso durante varios anos, foi diputado provincial, en fin, tuvo unha vida política moi dilatada e viviu a transición pois dende, en fin, a pé de calle, a pé de rúa, diríamos, non? A pé de institución. Por lo tanto, a súa valoración tamén vai ser interesante. E para rematar, está Carlos Lafonte. Carlos Lafonte é un home moi coñecido en Lugo, como todos, pero Carlos Lafonte é unha persona que estuvo sempre vinculada a esta cidade como concelleiro, primeiro co Partido Comunista, creo que foi no 78, e logo, na década dos 90, pois estuvo como Esquerda Unida, representante da Esquerda Unida no Concello. Bueno, é un gran coñecedor da sociedade de Lugo, formou parte do Partido Comunista, que entrou aproximadamente a finales dos 60, non sei se os 68 ou 69, no Partido Comunista. Eu, en Madrid, no 69. Exactamente. Bueno, e desde o Partido Comunista, que foi un dos partidos de maior protagonismo en este período, pois, lóxicamente, podrános ilustrar con moitas anécdotas e con moitos feitos posiblemente que mereza a pena salientar, non? E, bueno, pois nada máis, simplemente dicir que o señor Sánchez Carro, que era outra das persoas que iba a formar parte desta mesa, pois está convalecente, por lo tanto non pode asistir. O único que podemos facer é desexarlle o noso mellor deseo para que se restableza con prontitude, non? E, bueno, deixo xa os nosos convidados para que empecen a tertulia. Cándido. Eu vou a facer decir que todos os que estamos nesta mesa e todos vos nacimos despois da Guerra Civil. Entonces, achega máis a túa. Ahora. Que todos nós, e vos tamén, nacimos despois da Guerra Civil. Por conseguinte, penso que é interesante saber unhas pinceladas de cal foi a situación previa ao desarrollo normal da democracia en España. Por exemplo, teño que lembrar, eu estudiei en Santiago, no Instituto Arzobispo Gelmírez, e curiosamente había unha asignatura que se chamaba Formación do Espírito Nacional. Era unha maría. Despois cambiei a unha academia, la Minerva, que hoi é Espeleteiro, e ali, pois, empecé a estudiar o bachillerato. Teño que decir que naquel intre os conserjes andaban con un pau e pegábanos con pau. É para que nos demos un pouco conta de cal era a situación que estábamos a vivir, non? Non sei, sí. Bueno, anécdotas. Era un estudiante normal, estuve no instituto, depois no colexio e sobre os 14, 15 anos, eu fui a unha exposición universal de Bruselas e necesitaba o carné de identidade. Fui a buscar o carné de identidade, cheguei á policía, preguntei a un guardia onde podo renovar o carné de identidade. E díxome, arriba. Entonces, fui arriba, e había uno, porque naquela intre en Santiago os policías secretos había moitísimos, non? E había un policía secreto que tenía moi mala fama, e cheguei un rapaz de 16 anos, e dicir, venía a facer o carné de identidade. O tío se puso excitadísimo, empezou a gritar, a dar golpes. Entonces eu dixenlle, mire, usted está un cargo público, e se non está de acordo co que fai, deixo. Boa cousa, dixen. Inmediatamente saltou case por encima do mostrador, detrás de min, que me agarren, o sea, que se me llegan a coger. Eu escapé correndo por as escaleiras, daban unha malleira tremenda. Era para que teñades idea de cal era a situación. Entón, despois desto, había anécdotas curiosas. Cando Franco viña a Santiago,
había unha serie de persoeiros que os chamaban para meterlos no trullo. Meterlos na cárcel, o tempo que Franco estaba en Santiago. Era a situación tan crítica que incluso algún compañeiro perdeu a carreira que estaba estudiando porque hizo unha gamberrada un día en Santiago. Entón perdeu, o expulsaron da universidade, co cual era unha cousa tremenda o que estábamos a... Bueno, pasaron as cousas e logo eu vim a facer o servicio militar, fiz o servicio militar e vim a facelo a Lugo, ao cuartel de Carabolos primeiro e o campamento de Parga despois. Aí tamén os cabos zumbaban forte e había que estar caladiño, non podías dicir nada. Chegaba ao extremo que era unha situación totalmente... Yo seguí mi carrera, entonces termino la carrera y me voy a Madrid. Y aí en Madrid ya la cosa estaba candente. Fui a traballar á Escola Nacional de Sanidade para preparar as oposicións, que logo fixe. Esta escola estaba na ciudad universitaria de Santiago, ao lado da Facultade de Medicina, da Escola de Medicina. E ali, todas as mañáns, cargaban as policías como non podedes imaginarvos. Hai máis. A mí os compañeiros do traballo dixeron, eu levaba un rapaz de 20 anos, 20 e poucos anos, levaba unha das bufandas largas, vía con unha carteira, esas historias, e dixeronme, non veñas así con estas historias, porque non le hicimos aquí para empezar, perdón, que non quero pasarme el tiempo. Bueno, isto que vanche confundir e vanche dar, e efectivamente as cargas policiales ali eran tremendas, tremendas. Bueno, entonces eu, aprobo as oposicións, veño destinado a Lugo, entón, antes, cando estaba en Madrid, había movimentos estudianteis nos que eu participei en algún, porque era cando se debatía a lei orgánica do Estado, do ano 76, me parece que era no anterior, 60 e tantos, los tengo por aquí, los datos 67, 68. Bueno, entonces, xuntámonos, había un grupo de persoeiros que estaban preparando as oposicións, e xuntámonos uns cuantos para facer propaganda e lograr que esa lei salira con moitísimos noes. Saleu con pouquísimos, como podedes imaginar naquel intre. E aí conocín a José Manuel Otero Novas, que estaba preparando oposicións para abogado do Estado. Entonces, tuvimos aquela unión de aquel grupo de persoas que estábamos preparando oposicións, cada un empeza a súa vida, e eu, José Manuel, é destinado a Lugo. Eu tamén. E cando eu chego, José Manuel tenía unha asociación que se chamaba Nacional de Propagandistas, que era un núcleo que me invitou a participar en él. Eu fui un día, pero non me gustó porque empezaba rezando un Padre Nuestro. En nome del Padre tal, un Padre Nuestro. Entón dije, que non quería unha cousa ni outra. O que sí é certo que dixo que se non tenemos un amparo, non temos un paraguas de unha asociación religiosa, non nos permiten reunirnos. Isto era como se vivía no franquismo en aqueles tempos. Para maior abundamento, entón eu deixei de ir a estas xuntanzas, en aquel momento resulta que se produce, José Manuel Otero le encargan el pregón de Semana Santa. Fai un pregón, ele era da Asociación de Propagandistas, como digo, e fai un pregón de Semana Santa en donde empeza a falar de Pilatos. Todos veían a cara do gobernador por as cousas que decía que facía Pilatos. Logo fala de Caifás, de Anás, do cacique, del outro, e poñémosles poñendo a cara a cara destes señores. Chegou ao extremo que por pouco perde a súa posición que tiña de abogado del Estado, foi chamado a político e amonestado. Isto era el franquismo que teníamos. Entón, ya posteriormente, ya
no tuvimos más problemas, yo me dediqué a mi carrera, a mi profesión, y posteriormente, cuando se producen las primeras elecciones, me llaman por teléfono, me llama el gobernador e me dice que me llaman de Madrid que querían que eu me presentara as eleccións. Entón, eu lle digo que non quero saber nada da política, porque o político, cando é blanco di negro, cando é negro blanco, eu non valgo por eso. Bronca da miña muller pode dicirme como dices eso, o gobernador, non? Bueno, o que sí é certo que faltaban 3 días para cerrar as listas, e ao final foi a presión que tuve que entré en política. Entré en político y no pensaba. Y no me pesa haberlo hecho. Luego fue una experiencia increíble, increíble. Allí nos presentamos a las primeras elecciones, yo como senador, porque en aquel entonces las cámaras eran colegisladoras. Tenía el mismo nivel el Congreso que el Senado. Posteriormente, cuando se aprueba la Constitución, se queda relegada a posición como más territorial o Senado, ¿no? Entonces me presento a esas eleccións. É verdad que encontrei gusto a política. Era comodísimo. Sobre todo, isto quero señalalo, a gran relación que había entre todos, o gran apoio que había entre todos os senadores e os diputados. Había algún discrepante, que é probablemente de Fuerza Nueva, aquel de Fuerza Nueva, Blas Piñar. Bueno, había discrepancia, pero los otros era unha maravilla. Ademais, nós teñamos os 42 senadores reales, que designou o rei, estaban connosco. Entonces, era unha maravilla a relación que teñamos entre todos os partidos. O respeto que hacía a impresión que produjo cuando se inauguran as cortas e ves a Pasionaria presidiendo. Era emotivo. Y a Santiago Carrilla y a Rafael Alberti ayudándole a bajar las escaleras. Todo aquello fue una maravilla, la transición vivida. Y aquellos momentos son, desde mi punto de vista, para mí, inolvidables. A lo mejor os aburro con esta historia. Bueno, termino. Bueno, el caso es que vamos a terminar. Se me paró el reloj hombre. Claro. Nada, haces bien para mí. Luego seguiremos hablando de esto. Bueno, el caso es que yo en ese momento, pues, sigo en la política, me vuelvo a presentar a las siguientes elecciones y posteriormente, cuando veo que 50 senadores y diputados gallegos no pintábamos nada en Madrid, 8 vascos y 5 catalanes, o al revés, mangoneaban todo. Y es cuando empezamos a despertar, por mi parte, de la necesidad de un partido propio de Galicia para defender nuestros intereses. Esto es lo que en un principio, después podemos matizar más cosas, pero no quiero aburrirles con mi rollo. Pois boas noites. A min vir a Lugo desde Coruña pareceme a veces que son un estranxeiro. Por que? Polos anos, porque hai xa moito tempo que a vida estou na desenvolvendo na Coruña. Aquí pasei os mellores anos falando cultural e políticamente. Unha cidade que, cando chego en 1972, é unha cidade morta, pero moi controlada polo fascismo, pola policía. De tal xeito que, despois de moitos anos pasados, souben que donde vivía eu era un home en contacto ca policía e que lle contaba todo o que pasaba no meu piso, que era onde nos reuníamos pois o que serían células, como chamábamos, para debate de temas vivos da propia cidade, ou outro tipo de alternativas, é dicir, moitos temas que facíamos ali. Non había onde de reunirse. Daquela, eu solo, cando chego a Lugo, síntome moi solo. Eu viña de Madrid, de actuar moito
na Praza Tirso de Molina, un edificio que é un edificio da UNESCO. Por lo tanto, a característica que tiña ese edificio é que, ao ser da UNESCO, a policía non podía entrar. E nós facíamos ali todo tipo de cursos, sobre todo do idioma, da cultura galega, con personaxes como Ben Chosei, como Bautista Álvarez, ou outros personaxes que despois foron definitivos para a evolución política que pudo haber tanto en Lugo como nos outros sitios. Ao chegar aquí, non hai ninguén na cidade nacionalista, ou polo menos eu non coñezo, pero non había ninguén. E ao pouco tempo conozo a Carlos Varela, e el, que era lugués, que era da cidade, entón xa me introduciu máis en aspectos que había, que estaban funcionando. Daquela estaba o Clube Cultural Valle Inclán, pero que había anos que non actuaba. Creación ou a presidencia última era de Otero Novás. A eles, ese grupo, interesáballes moito porque na etapa fascista tiñan un tercio dos votos que había para ter un diputado na Diputación e eles utilizaban o aspecto cultural desas entidades que dirixían para ter aquí presencia. Carlos Varela e eu falamos con el e dixémoslle que podíamos poñer en funcionamento o Club Cultural Valle Inclán con perspectivas así pois máis galegas. Estuvo de acordo. E chegamos a un pacto que foi, eles levaban a presidencia e nós traballábamos. E así naceu o Clube Cultural Valle Inclán con unha actividade desde o inicio tremenda e dividido en dúas partes. Ele levaba todo o aspecto cultural e Carlos Varela o cine. Lóxicamente, despois xa houve unha directiva, aquelo foi medrando, fixemos moitos socios, había un cineclube moi potente, con películas moi interesantes. Eu viña de Madrid tamén do cineclub, de un cineclub que había ali tamén, moi interesante, con películas así para o tempo, pois, demasiado avanzadas, quizá. O Clube Cultural Valle Inclán nace, como eu estou contando, porque outro día li un artigo de aquí que contaba a vida e non tapa totalmente como naceu. O que dice non é así. O que pasou é tal como eu decía. Vai evolucionando hasta o 75, pero con unha forza tan grande que cando, por exemplo, cando foi a loita dos labregos galegos pola cuota empresarial da Seguridade Social Agraria, nós collemos ese tema como a central nuclear de Xove e facemos mesas redondas moi vivas no Círculo das Artes. Emilio López Pérez, que vive aquí ao lado, que veño de ver, porque está así moi delicado, un gran loitador que deu a vida por isto, como outras moitas persoas, algunhas que están aquí, pois hai esa mesa redonda ten un impacto moi grande cun Círculo das Artes totalmente cheo. Mirade que aí colle moita xente. E aí empezan uns líos máis grandes ca policía, como fixemos tamén ca central nuclear de Xove, que gracias a esa loita non se puxo. Ou outro tipo de actividades económicas antiecolóxicas, como a celulosa que se intentou poñer en Quiroga. Quiroga é un val moi estreito e aquilo sería realmente unha desgracia, meter ali unha central. E ganamos tamén, non se fixo ahora o de Albi é unha cousa parecida ao que estou contando que sucedeu ali en Quiroga, con manifestacións masivas ca xente e ca intervención da Guardia Civil. Froito daquelo foron multas de 200, 300 mil pesetas que nos meteran a Manuel María, a Saleta, a min e outra moita xente que había por ali. A loita no Valle Inclán é a introdución en toda Galicia a través de asociacións culturais desde unha perspectiva de concienciar
que un país que ten un idioma, nadie ten dereito a prohibir ese idioma. O primeiro idioma de un país é o que construe ese país. Incluso naquele momento tuvermos líos con Dafonte, outro grande loitador, porque eu vin que a veces o Partido Comunista aquí facía actos, non utilizaba o galego, sobre todo ca clase obreira. Aquelo foi un conflito grande. Ou cando veu Alonso Montero, que, como Valle Inclán, nese momento, tiña moita afinidade con moita xente, con moitas perspectivas, interesoulles e intentaron tamén, de algún momento determinado, copar a directiva do Valle Inclán con eleccións que naquele momento tampouco se conocían. Votar democráticamente por algo, pois eso non se facía así. No Banco de Bilbao, sí. Que era unha crítica que facíamos reunión no Banco de Bilbao e eso. Bueno, esta foi a actividade real hasta os anos 80. Despois, eu xa cando veñen as primeiras eleccións, ano 75 sería unha fronteira para que o aspecto político pois xa ten máis presenza porque empeza a ser máis legal. Pero para ser máis legal entraríamos no tema que aquí interesa, houve que facer esa batalla que despois os que controlaron o fascismo controlaban despois outra vez o que se chamaba cambio democrático e que todo o que se fixo, ao noso entender, nós non estábamos de acordo. Nós defendíamos outra perspectiva de ruptura democrática e que o avance democrático se levase tal como di a palabra, non engañando a xente, engañouse a moita xente, a grande masa non sabía o que estaba pasando, máis que os sectores que tiñan experiencia na súa loita, e aquelo foi, xa naceron organismos que representaban as distintas alternativas políticas que había. Nós defendíamos a ruptura democrática porque sabíamos que era un paripé. Eu, personalmente, o que aceptaba con máis dificultades era a corrupción. Cando nós saímos diputados, Bautista Álvarez, Claudio López Garrido e máis eu, tuvemos que facer os primeiros traballos de constitución do propio Parlamento e de como nos íbamos a facer as cousas, crear as comisións, é dicir, aquele partido de cero, e nós fomos construindo todo eso. E cando foi o da xura da Constitución, que fixeche referencia, entraba moito en contradición coa nosa ideoloxía. Nós partíamos de que o Estado español era un Estado plurinacional, unha alternativa democrática que sigue hoxe boicoteada sobre todo polo partido máis conservador, que quere que as cousas, Galicia siga sendo unha región franquista e pasan cousas como a que está pasando neste momento en Lugo, que un demócrata non pode aceptar. Eu non podo manipular unha idea que de unha persona que foi elixida con unha idea determinada e que é aproveitada por outro partido que a compra nun sentido xenérico e fai unha moción de censura. Iso é dictadura. Non se pode aceptar que esa persona pode engañar aquela xente que a votou, porque a votou noutra perspectiva ideolóxica. A ruptura democrática non foi fácil tamén polas forzas franquistas. Nadie que tiña moitas mortes detrás de sí, o propio Fraga Iribarne, tiña que responder desas mortes. O que está pasando neste momento en Palestina é o novo Hitler do século XXI, matando miles e miles de personas, torturándoas e matándoas de fame. Calqueira persona democrática simplemente humana non pode aceptar eso. A persona ou o goberno que é responsable desas mortes, da destrucción do país, das bombas por todos os sitios, torturando nenos,
Os nenos palestinos deféndense tirando pedras e partenlle os brazos para que non tiren pedras. Quero dicir con isto que o mundo non pode ir por unha alternativa nunca que oculte as responsabilidades que ten cada persona políticamente. E iso era o que defendíamos nós ca ruptura democrática. Outra cousa é que se vise que podía ser pois eso moi difícil e entón que había que pactar, que había que... Nós non estábamos de acordo con esa cuestión. Por lo tanto, despois de traballar un ano no Canto leva? Paro xa. Despois de levar traballando, montando a casa dese Parlamento galego, non español, galego, despois deso ven a Orden de Madrid de que hai que xurar a Constitución. Xurar. Volve o debate ao Parlamento precisamente con diputados de Lugo, eu discutín moitísimo tratando de convencelos, e o presidente Rosón era un home que eu quería, porque era un home moi humano, e cando nós lle dixemos non podemos xurar unha Constitución, nin vos podedes exixir eso porque non é democrático. Non podedes expulsar a unha persona que é diputado por elección popular porque vos fagades un artículo que indique eso. Estaba nervioso, chamounos varias veces, dicindo, temos que chegar a un acordo. Bueno, vayamos ao acordo, que non sea permitida, que non teñas que xurar un tipo de eso. Podes facer un pronunciamento, como sea, e nós facemos pronunciamento en función da democracia. Non xuro, porque son galego, e defendo a autodeterminación de Galiza. Eso é o que dixemos. Pero veu de Madrid, eso foi unha imposición de Madrid, porque estaba detrás de Jero xa con todo a cuestión do golpe de Estado. E entón, eu digo, e xa acabo, unha imaxe que me quedou, eu estaba sentado, que non había o Parlamento que hai agora naquele momento, era o Palacio que está ao frente na Praza do Obradoiro. E eran dúas bancas corridas, porque era moi primitivo, dun lado e do outro. Acórdome que Fernando Zalbor, cando fai o discurso ao ser elexido presidente, empeza dicindo o discurso desta forma: eu non son político. E Bautista Álvarez puxose nervioso e empezou: entón que pintas aí? Isto daba a idea de como andaban un pouco as cuestións. E recordo perfectamente a moita xente que eu tiña de frente, non había o PP naquele momento, sino a P, e que todos xuraran os principios do fascismo. Que para ter algunha cousa, algún traballo, había que xurar eso. E entón, eu estaba dicindo que non xuraba eso e que non me podían votar e eles estaban votando para que nos votaran fora. É dicir, non foi... Nós non admitimos nunca, e hoxe sigo reforzando esa idea, de que haxa que facer un xuramento para unha opción si somos unha democracia. Porque entón, que opcións vamos a aceptar e que opcións non vamos a aceptar? Tenemos que aceptar todos, a non ser que sean que haxa morte detrás. Entón, non, eso estamos pagando neste momento. O que está sucedendo no Concello de Lugo neste momento non sucedería se a evolución democrática fose real, fose democrática, porque nadie o entendería. Ahora chegamos xa a un extremo de que se empeza a comerciar co voto, e o voto vale cartos. Nada máis. Boas tardes a todas e a todos. Antes de nada, quero eu agradecerlle ao Clube Valle Inclán. Aí. Vale, perfecto. Dicía que quería agradecer ao Clube Valle Inclán
digamos, a organización destes actos que son tan ricos en anécdotas, pero sobre todo son ricos na forma de apreciar este período tan interesante como é a transición española, da que se leva escrito e falado moitas veces. Escoitar a Lois Dieguez, que tuve a ocasión de compartir con el aquelas batallas singulares que eles tres levaron a cabo no Parlamento de Galicia, era francamente, digamos, mostrar outra realidade que efectivamente non existía naqueles momentos da transición. Foi aquelo acaso violento, foi precipitado e en todo caso pois foi tamén moi lamentable. Para falar da transición, eu teño aquí, fixen aquí algunhas anotacións, a ver si as recorro con un poquinho de velocidade, porque, bueno, vamos por aí. Habría que considerar dous aspectos, a transición misma e máis as décadas dos 60 e 70, que son os encargos que nos fixeron os organizadores desta cuestión. Da transición, digamos, como proceso político casi non lles vou a falar, simplemente concordar seguramente con todos ustedes de que a transición democrática en Galicia foi un feito realmente extraordinario, cos seus picos, cos seus altos e baixos que todos conocemos, pero que desde logo en isto eu creo que xogamos un papel importante no conxunto das nacións europeas, claro está. Habría que acoutar o que foi a transición realmente, non? En principio, eu tiña aquí anotado a data de morte do dictador do ano 1975, pero isto que lles digo é unha intuición miña. Como o dictador botou 2 ou 3 anos enfermo, moi enfermo, pois deu lugar a que os que o rodeaban, sobre todo os que o rodeaban e outros que non o rodeaban, a ir reflexionando sobre o que iba a pasar en España, que pode pasar cando, digamos, Franco cando morra. Algúns intentos de algúns ministros que estaban cerca del tentaron de continuar con aquel gobierno militar, con aquela dictadura, pero, claro está, empezaron a ver que efectivamente eso era realmente moi difícil. Non se produciu unha ruptura, pero, sin embargo, sí que pudo haber houve unha ruptura controlada e, ao mesmo tempo, houve outro camiño na transición desde a morte de Franco que foi o camiño do diálogo, do consenso. E isto eu creo que é innegable que produciu para as nosas vidas, para as vidas dos nosos fillos, etc., para a ciudadanía en xeral, un resultado realmente importante, aínda que en todo ese período de tempo ocurriron asonadas militares que a pouco acaban co sistema que empezaba a nacer naquele momento. Escollemos o camiño do diálogo e eu creo que habría que resaltar, algo xa se dixo por parte dos anteriores intervintes, algúns piares que son, na miña opinión, importantes. A existencia de grandes líderes políticos. Este camiño da transición, eu creo que triunfou, entre outras cousas, porque se apoiou na existencia de grandes líderes políticos. Xa se citaron algúns. Por exemplo, o que máis dificultades tuvo de adaptación foi don Manuel Fraga Iribarne, precisamente, que na primeira legislatura, na primeiras eleccións preconstituintes, arrimouse a ministros franquistas e o resultado que sacou foi realmente escaso. Pero logo eu non lle quero restar importancia o papel que xogou despois don Manuel Fraga Iribarne. Incluso vindo a Galicia de presidente dunha autonomía, Estado das autonomías que el mismo combatira moitísimas veces. Entonces,
bueno, este papel xugado por Fraga foi, eu creo que importantísimo, verdad, na transición, moi importante. Estaba tamén don Adolfo Suárez, que o mismo se pode decir del mismo, claro está. E hai que citar digamos, o papel, a presencia e o papel tamén fundamental, na miña opinión, que xugou don Santiago Carrillo ao frente do Partido Comunista, sin duda ninguna, sobre todo cando foi vítima o Partido Comunista. Recorden ustedes as mortes de Atocha, dos abogados de Atocha. E queda Felipe González. Eu creo que aí vou a dicir que, digamos, o final do período de mandato de Felipe González para min é donde acaba o que foi unha transición propiamente dita. Por que digo isto? Porque foi un período de gobernanza largo, moi largo, de uns 14 anos aproximadamente, e porque as maiorías repetidas que sacou o Partido Socialista e Felipe González permitiron ir construindo un monumento legislativo por épocas, claro está, pero é que as famosas leyes orgánicas, moitas delas que están aínda en vigor, en pleno vigor, atenderon a parcelas, digamos, da cidadanía, como a de educación, como a enseñanza, como, digamos, as obras públicas, etc. Por iso eu digo que, rematado o período de gobernanza de González, pois creo que aí remataría a transición. Logo, houbo outras épocas, pero acotaría a transición entre esas dúas fechas. E na búsqueda do consenso producíronse cuestións interesantes, moi importantes para a vida dos ciudadanos. Hai un proceso constituinte desde o 76 ata o 78, que se aproba a Constitución Española, que foi un período realmente frutífero, porque se conseguiu incorporar, en certa medida, porque non en todo, pero en certa medida, os nacionalismos, o nacionalismo vasco e o nacionalismo catalán, que era realmente importante que estuveran no proceso constituinte. Logo, votaron ou abstivéronse ou votaron en contra, pero en todo caso estiveron aí. E a comisión redactora da Constitución Española foi un exemplo de diálogo permanente, constante, para sacar adiante algo absolutamente necesario para a convivencia. No tema económico, recordarán ustedes, teño aquí anotado, que se produciu unha xuntanza ou varias xuntanzas que deu lugar aos famosos pactos da Moncloa. Eu creo que aí se xenerou a tranquilidade económica. Foron uns pactos que ahora mismo, pensando no que está pasando ahora, precisamente, que vos serían uns pactos como aqueles pactos da Moncloa que estableceron líneas maestras de actuación económica e que foron sacando o país dunha crisis económica brutal que parecía que auspiciaba outra revolta militarista no noso país. Os pactos da Moncloa foron exactamente un instrumento que salvaron, por decir así, a democracia. E hai outro aspecto que nos propón o equipo de Valle Inclán, outro aspecto que xa é un pouco máis personal, que eu quero lle dar un repaso por aquí tamén. Naquel momento, nese momento das décadas dos 60 e 70, ustedes saben que non se podía facer política. Era realmente moi difícil, moi complicado. E se algunha cousa se facía, tiña que ser na clandestinidade.
E algunhas cousas fóronse facendo. O mellor de carácter máis ben organizativo, pero non de propostas políticas, porque durante a ditadura, e a ditadura acabou, a presencia de Franco acabou no 75, era imposible. Eu era funcionario do Ministerio de Educación, daquela as autonomías non tiñan as competencias transferidas en educación, e eu fun obxecto dun expediente disciplinario, dun expediente que logo despois acabou en nada, pero foi porque, entre outras acusacións que me facían, era a doutrina a sus alumnos adoctrina a sus alumnos en tesis marxistas e comunistas. Era difícil facer política para nosotros, pero algunha cousa realmente fixemos. Por exemplo, recordo que no ano 1970, en plena ditadura franquista e con Franco aínda con bastante boa saúde, conseguimos levar a cabo unha folga de mestres no ano 1970. Se hai aquí na sala algún mestre das nosas edades, darase conta, acordarase precisamente de que esa folga triunfou en todo Galicia, en parte do Estado español, gracias a ese traballo que fomos desenvolvendo, os mestres. As reivindicacións eran salariales, ainda estaba en vigor aquela frase que conocemos todos que decía gana menos con maestro de escola, verdad? E sobre todo foron na reivindicación do sistema educativo. As escolas estaban ciscadas por Galicia enteira, non había maneira de levar a cabo un proceso educativo basado na especialización. Había un ministro que logo aceptamos todos prácticamente, incluso eu mismo e moitos máis, témolo valorado moi positivamente, que era don José Luis Villar Palasí. Este Villar Palasí en pouco tempo transformou o sistema educativo, empezáronse a construir aquelas agrupacións escolares que ustedes recordan, moitos de ustedes seguro, aquelas agrupacións escolares que permitían precisamente a especialización educativa dos alumnos e, desde logo, a socialización que se producía neses centros educativos. Quero dicir que había cousas que nosotros fomos, tratando de conseguir aínda en plena dictadura. E logo estaban as asociacións de veciños e as asociacións culturales, que tiñan moito de asociacións culturales, pero eran asociacións políticas que funcionábamos na clandestinidade. Eu, por razón de traballo, estuve destinado na provincia da Coruña, e na Coruña funcionaba unha asociación que lles vou a decir o nome, por se acaso a conocen ou por aí, que chamábase O Facho. E no Facho reuníamonos moitas veces, moitos mestres, a facer plantexamentos, pero sobre todo a velar para que o sistema educativo fora cada vez progresando máis. Co tempo, no ano 74, me parece, creo recordar, había en Lugo un profesor que se chamaba Jesús Vilela, verdad? Jesús Vilela. Jesús Vilela estaba vinculado ao Partido Socialista Popular, ao Partido Socialista do Interior, que dirixía, con moito acierto, don Enrique... Exacto. Don Enrique Tierno Galván. Eu conocí a Enrique Tierno Galván a través das producións de libros que iba poñendo á venta. Conocía naquele momento moita a obra de Tierno Galván, que foi unha das cousas que a min me empuxou, a través de Jesús Vilela, eu afiliei-me ao Partido Socialista Popular no ano 74, quero recordar, no ano 74. Logo viñeron as primeiras eleccións, o Partido Socialista Popular, a pesar dos esforzos de don Enrique Tierno e da capacidade de convicción que desenvolvía aquel home, pois non tuvo éxito. E aí apareceu a posibilidade bendita posibilidade de unificar o Partido Socialista Popular co Partido Socialista Obrero Español.
acabouse. Bueno, pois nada, agradezcolles a súa atención. Eu quero agradecerlle ao Club Cultural Valle Inclán que me chamara para este acto porque atopeime de novo con moitos compañeiros daquela época que pensábamos distinto, pero que había un respeto enorme por unos con outros, cando, a pesar de que moitas veces non coincidíamos nin na nosa ideoloxía, nin no que facer político para levar adiante, non? Eu, por exemplo, recordaba agora con Cándido que fixemos algúns actos a favor da Constitución, fixémolos xuntos. Unha persona de UCD e unha persona do Partido Comunista. Eso non quitaba de que el defendera a Constitución e eu, sin embargo, había aspectos da Constitución que non defendía, como que se aceptara, sin previo un referéndum, sobre monarquía ou república, que non se recoñeceran o dereito de determinación de Cataluña, Euskadi e Galicia e que non se avanzara máis decididamente hacia un Estado federal. Por exemplo, eso era o que eu planteaba en aqueles actos, e me acordo que Cándido un día me dixo pero ti ves a defender a Constitución ou atacala? Non, eu veño a defendela esta, porque antes de ter toda a legislatura franquista é moito mellor ter unha Constitución que sea a base de unha nova legislatura. Pero, claro, o problema é que, mentres para os comunistas en aquel momento a Constitución era o punto de partida, para todo o resto da clase política era o punto de chegada. E só se pudo modificar cando o PP e PSOE se puseron de acordo no artigo 135 para decir que antes había que pagar as débedas que gastar os cartos en servicios sociais. Ben, eu como fun profesor todo o tempo, eu quero dicir que o franquismo, cando chegou o momento da morte de Franco, que non é a transición, morre Franco e empeza a transición. A transición empezou moito antes, polo menos desde o meu punto de vista. E hai un ano que a mí me parece que é moi importante en lo que é a sublevación de parte da ciudadanía contra o réxime franquista, que é o ano 62. No ano 62 se van a dar varios aspectos que é necesario salientar. En primer lugar está a folga minera de Asturias. A folga minera de Asturias é tremenda porque a clase obreira, sí, xa sabemos que aquí en Galicia houve as folgas do aceite dos anos 50, os traballadores paraban nas fábricas porque non se lles suministraba aceite para comer, e demais deso falamos un día, Rafael Pillado e eu, na antigua Sargadelos, falamos sobre ese tema, cando el veu aquí a presentar a súa biografía, hoxe xa Rafael Pillado, como todos sabedes, falecido. Ben, e o ano 62 foi moi importante porque hubo unha represión brutal. As filas das mulleres dos mineiros cas cabezas rapadas, levadas entre fileiras e fileiras de guardias civis, e, sobre todo, que o franquismo decátase de que la intelectualidade empeza a estar na súa contra. Hai un manifesto de 102 intelectuais en contra de las torturas que se produciran aos mineiros en Asturias e, ademais, é un primer estado de excepción que se plantea en Asturias, Guipúzcoa e Vizcaya, porque la solidaridade de todas partes de España, con maior ou menor, pero sobre todo en Vizcaya e en Guipúzcoa cos mineiros, foi tremendamente importante. E el franquismo decreta estado de excepción. Algúnas das poucas libertades que o franquismo dá na súa legislación son retiradas. E, por exemplo, se antes te detiñan e te levaban a la comisaría durante 3 días e ali podían te facer de todo o que quixeran, sin embargo, en un estado de excepción podían terte moito máis tempo, si te levaban á cárcel, podían retirarte da cárcel e volverte a levar á comisaría por se había algunha pregunta que non as fixeran no tempo que estiveras, etc. etc. Hai outro elemento que tamén é moi importante e que ten moito que ver cos cristianos de base, que é o inicio do Vaticano II.
E aquí hai xente que entrou no Partido Comunista sendo cristiano e vai a reforzar a súa posición el Concilio Vaticano II e por eso ten esa importancia. Está tamén, o franquismo se empeza a decatar de que algunha xente da súa corda está cambiando, está matizando e van e participan no cuarto Consello Europeo que se celebra en Múnich e que o franquismo chamalle o contubernio de Múnich, pero ali había xente xa que eran franquistas e que iban ali con esa perspectiva e con esa idea de avanzar cara á Unión Europea e demais, non? Está tamén outra cousa que me podes decir, bueno, e isto que ten que ver? Pois sí, a detención de Julián Grimau. Julián Grimau era un dirixente do Partido Comunista que no ano 62 detéñeno, el viña aquí a axudar a la reconstrucción do partido, o deteñen, sufre unhas torturas terribles cando o tiran desde un segundo piso aí en ese sitio onde a señora Isabel Díaz Ayuso non quere poñer a placa de que aquello foi un centro de tortura moi importante, e lo torturan e o xulgan e o condenan a morte e o matan. Pero, ollo, non o xulgan por ser un militante comunista, que ven a reconstruir o partido. O xulgan e o condenan e o matan por actividades que tivera durante a Guerra Civil. Era un aviso a navegantes. A toda aquela xente que tivera actividades na Guerra Civil lle estaban dicindo, ollo, porque pode ser que a ti tamén te recuperemos e te condenemos por actividades sobre a Guerra Civil. Eso foi importante e, ademais, outra cuestión, que el asesinato de Julián Grimau hasta el Papa interveu e as movilizacións a nivel mundial e a nivel europeo, sobre todo, foron moi importantes. En ese ano 62 se vai a dar algo que moi poca xente coñece, a folga dos hostaleiros en Vigo. 15.000 traballadores en folga. E, ademais, desa folga, por esa época, máis adiante, pero se vai a fundar tamén Comisións Obreiras, que vai a ser durante moito tempo o sindicato máis importante, o sindicato de referencia. Está tamén en Mazaricos. En Mazaricos hai un enfrentamento entre labregos e Guardia Civil con mortos, é dicir, que el franquismo tiñase que dar conta de que xa en todas partes, labregos, porque claro, estou falando un pouco facendo referencia a Galicia, pero por outros lugares había as mesmas movilizacións e as mesmas folgas, non? O franquismo tense que dar conta de que as cousas non empezan a estar moi ben e que, polo tanto, despois veñen as folgas de Pisbe en Ferrol, as folgas de Bazán, cando queren despedir a 1.100 e pico de traballadores, e el franquismo como responde a eso? Pois responde Fraga, Manolo Fraga e su cuñado Robles Piquer montan aquelo que foi, como se chama aquelo? 20 anos de paz, e con 25 anos de paz, con unha película que era Franco ese home, parece que se chamaba, que todo o mundo tenía que ir e chamamentos constantes a que foran ao cine. Aquí me parece que se proxectaba no Grande Teatro e tenía que ir todo o mundo, funcionarios, etc., a ver aquela película, porque senón estabas moi mal visto, non? No ano 71, aquí tamén en Galicia, unha organización del Partido Comunista en Ourense a deteñen por la campaña del non pagar porque se consideraba que los traballadores del campo que non eran empresarios e se les facía pagar como empresarios. Os deteñen no ano 71 a Sandoval, a José Arias, a De Dios, al que foi médico durante moitos anos e responsable do partido, Manolo Peñarrei, fillo ademais de un nacionalista de dereitas de Ourense, ginecólogo,
e, bueno, o xulgan o ano 72 no Tribunal de Orden Público, e eu fun a eso, estaba ali, o ano 72, el volvo de novo para Galicia, acabar a carreira de Ciencias Políticas e Socioloxía, pero asistín ao xuizo que tiñamos, además, os militantes do partido, cada vez que xulgaban algunha xente do partido, pois tiñamos casi a obriga de ir ali aos xuizos para participar e para, bueno, facer manifestaciones a la salida del Tribunal de Orden Público, cousas destas, non? Despois está, claro, o ano 72, Ferrol, os dous mortos, a gran mobilización obreira, no mes de Marzal, e no ano 72, a gran folga de Vigo. É dicir, o que estou tratando de dicir é que o franquismo, Franco non morre, de repente se poñen tres de acordo, por moi bons líderes que foran, e chegamos ao acordo da transición. Non. Cando Franco morre, hai toda unha serie de elementos xa políticos, de movilización, etcétera, etcétera, que o franquismo estaba verdadeiramente acosado. E iso axuda a que, bueno, pues que a morte de Carrero Blanco, o asesinato de Carrero Blanco, etcétera, se poda entrar na transición, pero con outra situación completamente distinta. É dicir, aquí pasaba moitas cousas, a clase traballadora, e polo que podo eu vir e o que vin en Madrid, os estudiantes, pois os estudiantes levábamos unhas loitas impresionantes, non? Impresionantes, hai que... E era unha universidade moi clasista, non era unha universidade con fillos de traballadores, non. Era unha universidade de clases medias, clases altas e demais. Un ministro del aire, de Franco, o seu fillo estaba no Partido Comunista. E moitos dos que estaban en la célula de Ciencias Políticas en Madrid, pois había moitos que eran fillos de diplomáticos del franquismo e que, sin embargo, eles militaban en el Partido Comunista. Claro, e ahora quero dar un dato para que comprendades un pouco por que moitas veces el Partido Comunista chegou débil a la transición, a pesar de toda esa movilización e de todo eso, ¿no? El Partido Comunista plantea no ano 56 a política de reconciliación nacional. A mí foi unha das cousas que me gustaron e por lo que entrei no Partido Comunista. Aparte de que na universidade non tiñas que decir Partido Comunista, decías partido e todo o mundo sabía que era el Partido Comunista. Ese es del partido, es el Partido Comunista. Vale, que significaba la política de reconciliación nacional? Que en la guerra civil, traballadores e pueblo había estado uns nun bando e outros en outro. E que en un momento determinado era o momento de que ese pueblo se unira, porque el franquismo machacaba tanto a unos como a outros, tanto que foras republicano como que foras franquista, e 2.700.000 personas tiveron que marcharse a traballar ao estranxeiro, porque aquí non había sitio en donde traballar. Ben, eu, como ponía no papel, que dixera por cal foi a miña contribución a todo isto, pois eu iba a entrar no partido no ano 68. Pero no ano 68 se dá un problema que é cando la URSS invade Checoslovaquia. E entonces eu, mentres o partido condenou a invasión de Checoslovaquia, pois eu, que a invasión de Checoslovaquia estaba ben e, polo tanto, non entrei no partido no ano 68, no mes de setembro. E entro no partido no ano 69 en un momento de la célula nosa, que era bastante importante, chegamos a ter 200 personas, non se podía facer asambleas, había que facer moitos trozos e despois unir todo o que discutíamos, había unha gran cantidade de detencións, se nos había introducido un policía, e entonces eu, para axudar, entrei en abril do 69, entrei no partido. E co primeiro que nos atopamos é co xuizo de Burgos do ano 70, e la declaración de estado de excepción en todo o Estado e unha represión terrible. Bueno, bien,
sobre la transición. Si me queda algo de tiempo para falar algo. Sí, ben. Sobre a transición. Para min, un elemento importante de la transición é a creación da Xunta Democrática en 1974 en París. Quen formaba parte da Xunta Democrática? Formaba parte el Partido Comunista, formaba parte el Partido Socialista Popular, de Tierno Galván, formaba parte el Partido del Trabajo, que era un partido de escisiones del Partido Comunista, con Eladio Rodríguez, me parece que era o secretario xeral, e despois moitas persoas independentes, algúns deles de dereita, republicanos, como García Trevijano, como Vidal Beneito, e toda outra serie de personalidades, sindicato de comisiones obreiras e demais. Por que digo eso? Porque se acabaron os conciliábulos, se acabaron as reuniones clandestinas en casa de José Mario Armero e non sei que, non sei cantos, xuntándose uns con outros, con Fraga, a ver que pasa, e aquí hai un instrumento que o pode ser válido ou non pode ser válido, pero con un programa claro. Folga xeral política, goberno provisorio, amnistía, etcétera, etcétera. Es decir, como vamos a sacar al franquismo, con unha huelga general política, parar todo el país durante o tempo que sexa, hasta que poda impoñerse un goberno provisorio. Aquí en Lugo fixemos tamén, un ano despois aproximadamente, tamén fixemos a Xunta Democrática, con xente moi conocida de Lugo, pero que nadie pode sospeitar que pertenecía a la Junta Democrática, como el que foi presidente de la Audiencia Provincial, Remigio Conde, representando a Xustiza Democrática. Representando a Xustiza Democrática. E despois había todo un grupo de... Neira Pol, el abogado, que tamén participaba, Mario Iglesias, el ingeniero de tal... moita xente que participábamos, eu estaba representando o partido, estaba Pablo Pardo, estaba Vilela, estaba del grupo de los Fernández, estaba Tona Fernández, a filla de tal, e o seu marido, non me acordo como se chamaba, como? No. Sí, pero la anterior. Sí, que era de la Costa, que era un industrial, que tiña, decir, un pouco, había moita xente que ahora non vou decir, pero que todo o mundo, pois, eu lles levaba, querían saber o que pasaba, etc. Cal foi o problema importante en ese momento? O problema importante é que el Departamento de Estado de los Estados Unidos non aceptaba a legalización del Partido Comunista. E la Internacional Socialista, la Segunda Internacional, como deixou moi claro aquel señor de unha fundación de la Internacional que falou no Parlamento, dixo con toda claridad que la Internacional Socialista non quería unha transición como la transición de Portugal, donde el Partido Comunista tivo unha importante presenza. E despois Herrero de Miñón, en un programa de la SER, dixo claramente que la lei electoral fixérase contra o Partido Comunista, para que o Partido Comunista non sacara os 200.000 afiliados que tivemos en un determinado momento, pois esa forza non aparecera no Congreso dos Diputados. E se miramos eleccións, vemos que, como los restos non se nos sacan diputados, pois ao mellor o Partido Comunista tiña 500.000 ou 600.000 votos que non sacaba diputado ningún. La idea miña da transición, como a vivín, é que chegouse gracias a la movilización a eso que se chegou, que aínda se podía ser moito peor, pero chegouse a eso, e que foi unha transición. E xa o dixen un día nun programa de Tonina, foi unha transición sangrienta. Nada de unha transición perfecta, non. Hai un periodista que fixo un libro que non recolle todos os mortos nas rúas polas forzas represivas, pero son centos. E despois estaba ETA matando, e despois estaba el Grapo matando,
É dicir, ese período é un período sangriento, é un período difícil. Eso de dicir, non, a transición aquí se puxeron 4 de acordo e aprobaron todo. Non, as cousas non son así. As cousas non son así. E ese periodista recolle 150, 200, non me acordo cantos son, de xente asesinada polas forzas de orden público por pedir amnistía, por pedir libertades democráticas ou por loitar contra a carestía da vida. E iso é así, hai que recoñecelo. Ainda que algúns se fixeron moi ricos, pois falando dunha transición, eu creo que non... Vamos, ricos porque daban moitas conferencias por moitos sitios, cobrando bastante. Xa que rematei. Bueno, como vamos moi mal de tempo, igual sería convinte, bueno, pois, en vez de facer un debate entre os... Non, prefería que falara... Claro, pois que sexan vostedes quen fan preguntas aos membros da mesa para, bueno, resolver dúbidas que poidan ter, non? Porque logo son as 9, e, polo tanto, temos pouco tempo para seguir debatindo, non? Entonces, se lles parece ben, abrimos un turno de preguntas e, bueno, todas as dúbidas que poidan ter, pois seguro que con moito gusto as explicarán os compañeros. Bueno, a ver, non hai nadie. Unha pregunta, non sei se é unha pregunta ou un servicio que vos pido. O primeiro que vos dou é as gracias, porque considero a política tal como a fixestes vos unha entrega excesiva. Voume explicar. Eu pretendo que 60 anos, que supoño que será o que pasou, despois de nós, este aí unha mesa plural, ou sea, mixta entre mulleres e homes, que é o mundo. Pero quero vos preguntar o seguinte: é inevitable inmolarse para ir á política? Explícome. As mulleres que foron a Europa, que tiñan unha familia, uns lazos afectivos, un núcleo, perderono, vaciáronse. Explícome. Eu quero... A política debería de ser obrigatoria para todos os ciudadanos porque é un servicio. Entonces debería. Esta democracia solo votando como vai ser. Quero decir, é necesario participar máis, que é un traballo, pero é moi cómodo que te sirvan, que te resolvan a vida, pero a xente, cando lle vai mal, vota contra os políticos. Cando lle vai ben, nin as gracias. Eu pretendía que, a ver se cambiábamos isto, porque o meu querido amigo dice que non debía de haber o que está a pasar en Lugo, pero cando o socialismo lle fixeron en Madrid non cambiou a lei, e podía facelo, porque tiña maioría. Non cambiou a lei. Quero dicir que, a ver, o mundo de que decides aquí, agora non é antes, claro, é que non é antes. A xente pídelle a vida, hoxe, cousas completamente distintas. Xa non compra el más allá, compra el más acá. E quere que sea un mínimo, se non feliz, agradable. Iso hai que facelo, non é regalado. Pero eu creo que as mulleres, en canto están nunha época na política, salen totalmente vaciadas, non aceptan este modelo de política. Non me sei explicar mellor. Quero vos preguntar, hai outra maneira de participar e servir a comunidade que eu penso que debería de ser obligatorio, porque a vosa entrega é excesiva.
Eu non lle quero pedir a naide que se inmole en política, porque política é vivir xa é política. Entón, o que pasa é que non sei se pode ser así. O sea, usted pretende que haxa unha maior participación da xente, non? No mundo político. O que pasa é que aos poderes nunca lles interesa a participación da xente, claro, é normal. É incómodo que a xente participe para o poder, non? Entón, pois, fan todo o posible para que non haxe esa participación. Pero, bueno, en todo caso, seguro que hai algunha persoa que pode responder. Bueno, é evidente que cando se elixe algo e hai varias opcións, cada persoa saiba, coñeza cada opción en todos os aspectos da vida, non estrictamente políticos, senón ti, se te fas amiga de esta persona que la outra, é porque estudias, tes algo que te rodea, opinas e estás en coincidencia e conocedesvos. El fulanita, menganito, son así. Nos términos políticos, por que o PP está tan empeñado constantemente en que a xente non sea consciente de cada opción que hai? Porque interesa a ese sector que a xente sea cega nese sentido. Por que? Porque despois a vai mover de outra forma e empezan os caciqueos, os favores e todo iso. E o caso de Lugo é evidente. É dicir, se unha persona ten unha opción e é elexida, pois ten que respetar esa opción. Ou se non lle gusta, vaise. O que non pode facer é comerciar con ese voto. Pero eu creo que incluso hoxe a nivel mundial hai como un ascenso moi peligroso do fascismo. E o fascismo, pensemos no que pasa aquí cos partidos de dereita. Que interese teñen en aclarar as cousas? Ou si se moven por puros intereses, e iso é o que sacan adiante, non? Pero eu creo que unha sociedade que non ten preparada desde o ensino, desde a familia, desde todos os ámbitos, un amor, un coñecemento por todo aquilo que é importante, é unha sociedade fallida. Pero esa sociedade pódese modelar e pódese ter intereses en que sea así. Vos pensade, o 80% dos galegos e das galegas, hoxe, cando chega un período electoral, ti preguntaslle quen é Vox, quen é o PP, quen é o Bloque, calqueira partido, que me diga si sabe as características de cada un, o programa. Eu creo que o 70% non o sabe. Entón, por que vota? Por que decide coller ese voto? Entón, entramos nun caciqueo, hai detrás outro tipo de intereses que empuxan por eso. E non nos metamos xa no mundo dos medios de comunicación. É como Trump. Se Trump domina os medios de comunicación americanos, que liberdade pode haber? Se para presentarse como a presidente dos Estados Unidos hai que ser millonario, porque as campañas non permiten unha persona que non teña cartos, en que se convirte a democracia? Pois acaba como está acabando neste momento. Pero co conflicto de que unha proporción importante da población sigue na ignorancia. E entón, ou estamos facendo mal, ou hai detrás algo que empuxa que a cousa vaya por aí. Carlos? Sí. Hai algúns elementos que poden axudar a modificar a situación actual, non? Eu diría, por exemplo, se as actas, cada vez que unha persona abandona o partido que está en unha institución, ten que ser entregada a acta ao seu partido, que é a quen lle corresponde, pois evidentemente estábamos loitando contra o transfugismo, que é moi importante. E hai xa moitos anos, unos profesores norteamericanos, a la democracia propia de Estados Unidos, decía que non era democracia, que era unha verdadeira poliarquía. Por qué? Pois por unha razón sinxela, porque non había información, porque las grandes empresas, los grandes lobbies
como poden ser el lobby sionista, por exemplo, en Estados Unidos, que controla a 342 diputados e senadores, é dicir, financialle esa campaña o lobby sionista, mais os lobbies despois das grandes empresas, que tamén financian as campañas a toda esta xente, e despois compran os periódicos máis importantes, pois como pode haber democracia aí? E outro elemento que tamén sería interesante es que, por exemplo, en unha provincia dividirla en distritos e que los electores teñan un control exhaustivo sobre el que foi elixido no seu distrito. Por exemplo, como en Inglaterra. En Inglaterra son distritos moi pequenos que só se elixe a unha persona e lo que había que conseguir es que esa persona, se non cumple co programa, aos 2 anos, poda enfrentarse aos electores e os electores o poden votar. Eu me acordo que cando estaba Ramiro e Manolo Castiñeiras no Concello, que coincidimos, pois eu sempre lles estaba co tema de afondar na democracia. No, pero que é iso de afondar na democracia? Pois modificar as leis para que a democracia sea verdadeiramente plena e haxa control sobre os elexidos. Se os elexidos non os controlas e cada 4 anos en ese tempo fan o que lles dá gana, pois a verdade é o que pasa, claro. Hai que controlar. Voulles decir unha cousa, que non lles vai a gustar a maioría. En Cuba, a los concejales que son elegidos, cada ano se teñen que sentar diante dos seus electores e os electores se poden votar. Os poden votar fora, se non cumplen. O cual non está nada mal eso. Bueno, máis preguntas por aí? Sí, mira, quería en concreto dirigir sobre a Cándido, mira, non porque os demais non teñen información, me refiero aos avatares do Estatuto de Galicia, a todas aquelas cousas que pasaron, algunhas bastante feas, incluso o referendo do Estatuto, o resultado do referendo do Estatuto, o aldraxe, bueno, tú, ao mellor, podes falar desas cuestións. Non lembro moito deste momento. Vale. Pois, da igual, cara que queres falar. Antonio. Non se oi ben tamén desde aquí. Eu só era, porque como estamos falando do período, falando da Constitución, o Estatuto de Galicia forma parte tamén do entramado constitucional. Por iso eu pedía, se alguén da mesa pode decir algo sobre o proceso de creación do Estatuto de Galicia. Eu podo decir algunhas cousas, pero non sei se... Iniciouse co Estatuto dos 16, aquella xuntanza que houbera de uns persoeiros galegos que foron elaborando preparando o Estatuto, que foi o que fixo, deu inicio ao Estatuto definitivo. Non sei o que me preguntas, pero eu non participei en esa cuestión, pois non sei. Bueno, efectivamente, o Estatuto tuvo, e o referéndum, e por aí tuveron un escaso apoio naquel momento. Había quen decía que fuera un día de auga, entonces que non se pudera votar, que a xente se remisa, quedara na casa. Eu creo que a cuestión está en que o cambio que se produce dispersando os centros de poder, pasando dun Estado unitario como este a un Estado das autonomías, que o propiciaba a Constitución que se acababa de aprobar, e a velocidade que se lle imprimiu a ese proceso, que foi tamén moi rápido. Casi todas as comunidades autónomas tuveron un estatuto en 2 anos, ou menos de 2 anos. Entón, claro, tal vez eso non foi suficientemente, digamos, reflexionado, non se preveu, digamos, esta historia, aquela frase na época de Suárez, café para todos, non? Claro, pois sacaba da chistera un estatuto e valía para todos os demais.
E aí é onde, efectivamente, hai algúns problemas, e ainda ben deles, claro, porque hai comunidades autónomas que ainda hoxe non están contentas e aspiran a máis, como é ben conocido, ben sabido, non? E hai outras que se dan por satisfeitas, pero, en todo caso, foi un proceso pouco reflexionado, probablemente, e que innovaba totalmente o que había anteriormente, non? Isto é un pouco así no que eu podría dicirche eso, porque creo que a cousa foi por aí. Bueno, é dicir, a propia Constitución establece dous artigos distintos para Cataluña, Euskadi e Galicia e para o resto das autonomías, non? Cal foi o problema? Pois o problema foi de que, de repente, eso de que decías ti, de café para todos, e aquí, pois, todos intentaron igualarse cando verdadeiramente non somos iguales. Cataluña, Euskadi e Galicia ten unos problemas moi diferentes que os que pode ter Murcia, os que pode ter a Rioja. Pero, bueno, café para todos, sí, pero para esas tres nacionalidades que se rixen, me parece que polo artigo 151 e as outras polo artigo 145, se non me trabuco, que a mellor me estou trabucando, pois foi así, non? Nos na negociación, nos tivemos moito interés porque nun momento determinado sabredes que non o Estatuto de Galicia, o Estatuto non se iba a levar para diante. E hubo unha movilización importantísima, 300.000 ou 400.000 personas en Vigo, en Coruña, tamén moita xente. Pero eso era o que eu dicía, precisamente con o Alderaz. Claro, exacto. E, bueno, e aquí en Lugo, que era unha cidade que non estaba tampouco moi mobilizada, pois eu teño as fotografías de la movilización aquela e foi francamente importante. Ali estaba eu con Jacinto Calvo, con Ramón Piñeiro e con algunha outra xente que moitas veces contigo, sí, pero ali levando a pancarta, non? E además, como era o máis alto e Jacinto Calvo era bastante baixo, tiña que estar baixando a pancarta porque se a subía, pois non se lle veía a él, non? Pero, bueno, e hubo que loitar. Aquí non se regalou nada. Hubo que loitar. Que despois salira ben ou non o estatuto, pois evidentemente tamén estaba en función de los diputados que conseguías, claro. E el Partido Comunista aquí non conseguiu ningún hasta o ano 81 que conseguimos un. E era moi difícil, porque nós, además, planteamos unha cousa, acordádevos de que o franquismo decía de lei a lei. De lei a lei. Entón, nos dixemos, perfecto, pois de lei a lei tamén nos Estatuto do 36 ao Estatuto da Realidade. Sabíamos perfectamente que o Estatuto do 36 estaba sobrepasado, pero de lei a lei, como eles decían, nós tamén, de lei a lei. E impusimos eso, non? Impusimos eso na comisión negociadora que había en Compostela, non? Deixasme. Bueno, a diferencia máis notable que hoxe aínda funciona era que as comunidades autónomas que tiñan votado un estatuto antes da Guerra Civil, esas foron consideradas históricas xa na Constitución, o cual significaba xa unha certa discriminación en relación coas outras. Aí démonos metido nosotros, ainda que o Estatuto de Galicia presentárase nas Cortes, deu tempo de presentarlo nas Cortes e non se votou, pero considerouse a Galicia como unha comunidade histórica. E aquí houve problemas, esta manifestación que está dicindo Carlos, que foi o 4 de decembre de 1977 ou algo así. Bueno, pois, que máis tarde? Sí, despois da Constitución. Sí, despois da Constitución, efectivamente. No 79 debeu ser, ou por aí, ou no 80, efectivamente, 4 de decembro do 80, que houve unha manifestación aquí en Lugo como nunca houve, non? Pero a cuestión ahora mismo que está sin enfocar ben na política española, na miña opinión, é que esta diferenciación que é constitucional vai acompañada de máis recursos, é dicir, constantemente estas
nacionalidades históricas reciben máis recursos e, de feito, non protestan pola falta de diñeiro, non protestan en absoluto, senón que e aí establecese diferenciacións na prestación de servicios, etcétera, etcétera. Entonces, eso aínda non está resolto. Eu creo que necesítase, é un dos problemas quizá máis acuciantes que temos na política. Sí, pero eu coido de que tamén hai un problema, é iso que estamos a falar, que as correlaciones das debilidades. Cada un, cando está negociando, sabe o que pode aportar, onde ten que ceder, porque senón sería moi difícil chegar a un acordo con nada. Eu creo que eso é fundamental. Que debilidades hai? As debilidades que tiña o franquismo, as debilidades que tiñan as cosas anteriores, e iso non se pode entrelazar. Non se pode entrelazar, porque ti, cando tes unha negociación, tendrás que ceder algo. Entón, cedeuse, e foi o vieiro que en principio se seguiu para traer a democracia e tratar de buscar. Ora estamos no momento en que hai que modificar o que se poda modificar, pero sempre contando co seguinte, que non haxa imposición ni de un bando ni de outro. Eso é o que creo. A min pareceme que o que está ocurrindo neste momento é o que demostra que iso foi un fracaso. Porque se non se colle a realidade tal como se dá no Estado español, porque ten que ser unitario. Quen quere que sea unitario se hai varias nacións? E hai varias nacións porque hai varios idiomas, culturas e economías diferentes que se tocan en Cataluña, no País Vasco e en Galicia de xeito diferente. Por iso a Constitución cola esa cousa rara de chamarle nacionalidade. E que pasa con todo iso? Que despois crease unha confusión tremenda. É dicir, nadie admite que os catalás neste momento exixan pois unha serie de condicións que foron pactadas e non llas dan, polo tanto, pídenas. E xa sale todo o bloque españolísimo a decir que non son máis importantes que os outros. É dicir, que chegamos a unha cousa de tolemia. Se eu son diferente dunha cousa e pido un dereito que me corresponde a min, salta outro que non lle corresponde dicindo que el tamén o quere. E foi un disparate. Nos Estados Unidos hai varios estados. Hai unha fórmula política que pode arreglar este problema, que pode ser federación ou confederación. Que pasa? Por que non pode haber un estado federal e despois que as competencias que lle corresponden a cada nación e funcionamos todos? Pero Castilla non é unha nación. León non é unha nación. Agora, Galicia, Cataluña, teñen os seus idiomas tamén. E Galicia é a cincenta de todo eso, porque como dominio é dos unitarios de antes, renovados nos seus fillos ou nos seus netos, siguen tratando a Galicia como unha rexión franquista. O señor Rueda négase a pedir as competencias que nos corresponden incluso a ese nivel autonómico. Non quere. E levamos 20 anos con uns gobernos que lle están negando a Galiza as cousas mínimas que lle pertecen. A mí non me poden negar que eu, sendo profesor de matemáticas, non poda ensinar en galego. Donde, fora da legislación de aquí, en que dereito humano se pode apoiar esa cuestión? Que un idioma nacional sea prohibido ou non teña as competencias que ten o oficial. Entón, se somos diferentes, hai que aceptalo. E se 4 amigos teñen personalidades distintas, pois haberá que aceptalo. Senón, non poden ser amigos. E a fórmula que se colleu non vale. E daquela, os que non apoiamos o Estatuto de Autonomía, porque tiña moitos fallos nese sentido, e preferíamos, incluso falou de Estado federal, que eu creo que progresivamente sería moito máis interesante, pero ben definido. Entón, o problema que temos agora é que a todos os niveles, incluso humanos, o diferente molesta.
E por que molesta? Porque están machacando todos os días que eso non pode ser. Que pide vos frente á seguridade social ou á vivenda? A vivenda é competencia das autonomías, pero se é competencia das regións que había antes ou das provincias, eso está en contradición cos intereses que pode ter cada nación dadas as características que ten. Pero o máis sencillo de entendelo é, pode haber 5 personas que teñan que unirse para arreglar certos problemas e que esas 5 personas opinen de 5 formas distintas. Como se arregla? O que non se pode facer nunca é tapalo. E o que non pode facer é que levamos unha cantidad de anos gobernando un partido que era o franquista de toda a vida e que se nega neste momento, a min é unha das cousas que máis me ofende, a que non se escarallen os nosos montes. É dicir, o monte Acibal, para poñer os eólicos famosos, destruíron petróglifos, mámoas, unha das riquezas máis grandes que temos, bombardeáronas. E non pasa nada. Altri saliu todo o país en contra, porque sería todo Ulla destruído hasta chegar á ría. E a nosa pesca non é igual que a de outros sitios. Entón, o diferente ten que ter liberdade, senón está afogado. E pensade o que conoce, o 70% da poboación que sabe do Estatuto de Autonomía. Que competencias temos? Que nos corresponde? Por que non se pode ensinar as cousas técnicas? Quen dixo eso? E o idioma noso vai esmorecendo. E un país cuyo ouro é a forma de expresión é único no mundo, é unha riqueza. A Catedral de Santiago non se lle pode poñer unha bomba, porque diríamos, que barbaridade. Pero si se lle pode poñer o idioma. Que son eu sin o meu idioma? Non son nada, desínflome. Non me podo expresar igual. Outra cousa que eu conoza o español, o inglés, o francés, o portugués, que é o noso idioma propio. E ese, a mí pareceme que é o debate que tiña que estar todos os días presente. E a desgracia é que os debates cada vez máis están desaparecendo. É máis na propia sociedade, porque estáse dirixindo pola idea a política é moi sucia e os políticos son uns sinvergüenzas. Esas son as dúas ideas xeneras que están utilizadas políticamente por partidos determinados dunha forma extremista. Acabamos, sí. Bueno, son vamos para as 9:30, por lo tanto, casi damos por rematado este acto. Moitas gracias por a súa presenza e gracias aos contertulios, aos invitados, por o seu esforzo e por o ben que nos ilustraron a todos. Ata sempre. No.